Ola, alumnado de primeiro de bacharelato, imos recordar, repasar cousas que aprendemos en cuarto da ESO, en concreto o concepto de logaritmo, a súa definición. Que significa logaritmo? Pois un logaritmo é un expoñente. Un expoñente, en concreto, un logaritmo ten sempre dous elementos, unha base e un número. Logaritmo en base A de B. Pois que é o logaritmo en base A de B? É o expoñente ao que hai que elevar A para que nos dea como resultado B. Entón, se o logaritmo en base A de B lle chamo, por exemplo, a letra C, C é o expoñente ao que hai que elevar A para que nos dea como resultado B. Isto quere decir que esta igualdade en azul é perfectamente equivalente a outra igualdade que escribirei en vermello, que é que A elevado a C é igual a B. Vale? Esta igualdade vermella. Entón, tedes que ser capaces de convertir unha cousa na outra e outra na unha segundo o que vos dean nos exercicios. Vale? Entón, claro, hai outra maneira tamén de facer este tipo de exercicios nos que se usa a propia definición de logaritmo, que é ter en conta que se eu podo escribir esta B como potencia de A, pois entón xa terei o valor do logaritmo. Exemplos, pois por exemplo, como o logaritmo en base A de B é o expoñente ao que hai que elevar A para que me dea B, pois ás veces é moi fácil, eu necesito a miña calculadora para calculalo. O logaritmo en base 2 de 8 é o expoñente o que hai que elevar 2 para ter como resultado un 8, e isto é 2 por 2, 4 por 2, 8, é 3, porque é un expoñente enteiro. Claro, outro problema é cando non é unha potencia de 2 o número que aparece aquí, vale? Pero bueno, isto é así. Entón, en azul, logaritmo en base 2 de 8 igual a 3, en vermello, 2 elevado a 3 igual a 8, vale? Evidentemente é o mesmo unha cousa que outra, e tedes que ser capaces de converter unha cousa noutra, vale? Ben, con isto, pois vamos facer dous exercicios que están ali arriba, o 1 e o 2, de acordo? O exercicio 1 consiste en que me piden o logaritmo nunha base descoñecida A de algo que, en todo caso, ese algo tedes que ser capaces de darvos conta facilmente, Alejandro, que é unha potencia de A, vale? Isto que está aquí é unha potencia de A. Por qué? Porque é unha división de potencias da mesma base, por suposto unha raíz é unha potencia de expoñente fraccionario, e polo tanto aí, eso pode escribilo como potencia de A. Entón vou a facer o exercicio 1, de acordo? Pois ben, exercicio 1. Teño que escribir logaritmo en base A e teño que poñer o que está entre parénteses como potencia de A. Nun primeiro momento podo poñer o numerador igual e o denominador como potencia de expoñente fraccionario, A elevado a 2 quintos. Agora doume conta que é unha división de potencias da mesma base e quédame A elevado a 2 menos 2 quintos, e 2 menos 2 quintos son 2 por 5, 10, menos 2, 8 quintos, vale? Entón sería o logaritmo en base A de A elevado a 8 quintos, e fixadvos que é isto por definición, o expoñente ao que hai que elevar A para ter como resultado A elevado a 8 quintos. Evidentemente, se consigo poñer isto coa mesma base que a base, o resultado é 8 quintos, vale? E con isto queda resolto un primeiro tipo de exercicios que tedes que dominar, vale? Un segundo tipo de exercicios que tedes que dominar sería o que está aí como exercicio 2, que o único que hai que facer é esa equivalencia que puxen azul-vermello. Danme logaritmo en base x de 1 dividido entre 25 e di que é igual a menos 2. Entón, eu o único que fago para resolver isto é reescribir o que é a definición de logaritmo. X elevado a menos 2 igual a 1 partido por 25, de acordo? Facer aquela equivalencia que dixemos que isto é equivalente a decir que x elevado a menos 2 é igual a 1 dividido entre 25. E agora teño esta nova ecuación.
Vale, esta ecuación como a resolvo? Ben, pois sei que x elevado a menos 2 é 1 dividido entre x elevado a 2, vale? Por lo tanto, 1 dividido entre x cuadrado igual a 1 dividido entre 25, e desta maneira, pois vedes que x cuadrado é igual a 25, por lo tanto x vale 5, vale? X cuadrado é igual a 25, e entón x será igual a raíz cadrada de 25, que ven sendo 5. Tamén x podría ser menos 5, pero entón sería unha base negativa, e as bases nunca son negativas. Por lo tanto, quédame que o valor de x é 5. Vale, gracias.